Olga, estás? Creo que sí. Boa tarde a todas e a todos. Gracias por nos acompañar nesta tarde previa ao Día da Muller Traballadora. Eu son Patricia Varela, presidenta da Asociación Sociopedagóxica Galega. Acompáñanme na mesa Ana Rodiño, responsable da área de formación da CIG Ensino, e as autoras do manual, Monse Pena, Presas e María Camaño Rojo. Tanto a nosa asociación como a CIG Ensino levamos tempo xa preparando e difundindo material relacionado coa igualdade de xénero, co obxectivo de servir de axuda ás docentes no seu labor diario, algo que seguramente debería encargarse de facer a Consellería, mais estamos sufrindo nós o que non están a facer. Este é un ámbito que nos preocupa especialmente. A igualdade está lonxe de se conseguir, como sabemos todas nós, e as nosas sucesoras son as crianzas que están nos centros educativos. Elas son o futuro e desde o ensino temos o labor de formalas, tanto os nenos como as nenas, para poder chegarmos a unha sociedade máis igualitaria. Nós, como as nosas dúas asociacións, tanto a CIG Ensino como a SPG, temos un longo traxecto en materiais para a coeducación, como podedes ver mal apelado do libro, vou citar uns cantos, por exemplo, claves para a elaboración dun plan de coeducación no centro de ensino, coeducación, alicerce de ensino, como facer do teu centro de ensino un centro coeducativo, unidades didácticas, mulleres na vanguarda tras as pegadas das pioneiras galegas. Ben, todos estes documentos podedes atopar nas nosas respectivas páxinas web en PDF tamén. Foron impresos moitos deles e repartidos, mas en PDF podes atopar nas nosas páxinas web, pensamos que son moi útiles. Justamente igual que o novo material que presentamos hoxe, Axeitar a Lingua, orientacións para unha comunicación inclusiva no ensino, que ven encher un oco, porque sobre linguaxe inclusiva en galego, a verdade, nos consideramos que non hai nada que nos desde logo saibamos. É o primeiro manual destas características en galego. Esperamos que sexa o primeiro de moitos que nos permitan avanzar cara a un mundo máis igualitario, porque a linguaxe non é inocente, e ao mesmo tempo é unha ferramenta poderosa, modela as categorías mentais coas que nós interpretamos o noso mundo. Por este motivo pode ser utilizada para excluir ou invisibilizar unha parte da sociedade. No caso que nos ocupa, certos usos da linguaxe cotía perpetúan estereotipos de xénero que se seguen trasladando á mocidade e ás crianzas, perpetuando esta desigualdade. Precisamente por iso é importante eliminar e evitar construcións sociais sexistas. Esta guía, sobre a que se falará máis adiante, propón actividades para docentes e alumnado, co gallo de propiciar unha reflexión colectiva dos usos da linguaxe no centro educativo. Ben, as súas autoras que hoxe nos acompañan son Monse Pena Presas, profesora de didáctica da lingua e da literatura na Facultade de Ciencias da Educación na Universidade de Santiago de Compostela, doutora en Filoloxía Galega. Os seus ámbitos de interés investigador son os feminismos, a educación literaria, a literatura galega e a didáctica da lingua. Compaxina a súa docencia coa crítica literaria en diversas revistas e xornais e coa investigación en literatura infantil e juvenil, o seu ámbito de especialización. Publicou diversos estudos sobre esta materia e é coautora de materiais didácticos moi diversos, entre eles os libros de lingua e literatura galega para ESO, da editorial Galaxia, ou a guía de literatura infantil e juvenil non discriminatoria. Ben, María Camaño Rojo é profesora de didáctica de lingua e de literatura na Facultade de Ciencias da Educación, tamén da Universidade de Santiago. É doutora en Filoloxía Hispánica e comezou a súa trayectoria investigadora no eido da edición crítica de textos teatrais áureos, mais os seus intereses actuais céntranse na educación literaria, o teatro infantil e a expresión dramática como ferramenta para a aprendizaxe. Ten publicada unha edición crítica da traxedia calderoniana, El maior monstruo del mundo, así como capítulos de libro ou artigos en revistas especializadas sobre os temas sinalados. Para ela, a elaboración deste manual supuxo un reto importante de sistematización e reflexión sobre as múltiplas posibilidades que ofrece a lingua dentro e fora da norma para nos axeitar mellor a unha realidade diversa desde a perspectiva de xénero. Trasladar esta reflexión lingüística ás diferentes etapas educativas non é unha tarefa sinxela, mais, entre todos, entre todas, poderemos axeitar a lingua para fomentar unha comunicación máis inclusiva. A continuación, a quenda de Ana Rodiño. Boa tarde, moitas grazas por asistirdes a este acto e como ben dicía
Patricia, pois o certo é que hai moi pouquiñas publicacións especificamente centradas no que é o ámbito educativo sobre linguaxe inclusiva, non? Entón, conscientes disto e atentas á realidade, como sempre procuramos estar desde a Cigansino e desde a SPG, pois xa hai ben tempo que andamos procurando tapar este oco. E hoxe, por fin, pois temos nas mans ese libro que vos tendes, no cal nos ocupamos, pois iso, moi orgullosas, moi contentas, e nada, pois témolo efectivamente grazas á colaboración das docentes e compañeiras María e Monse. Ben, estas compañeiras, pois docentes, investigadoras, como acaba de dicir Patricia, consideramos que foron ben afoutas a hora de, ainda sabendo, que se metían nun terreo bastante pantanoso, no que esta temática, que estaba, digamos, moita silveira por desbrozar, pois ainda así foron ben afoutas e aceptaron o noso convite. Pero, por contra, non foron secundarias, porque todas as propostas que se incluen aquí, como podedes ver, pois van avaladas sempre por moi boas reflexións e moi consistentes argumentos. Antes de adentrarnos no propio traballo, de analizarlo así un poquinho por riba, antes de pasarle a palabra a elas, queremos facer unha parada no propio título. Se vos fixades, en concreto, nos dous verbos que encabezan o título. Se vos fixades, aparecen aí como aglutinados, axitar e máis axeitar. Creemos que ambas opcións son moi necesarias a hora de abordar a linguaxe inclusiva. En palabras das propias autoras, e citoas, non é pouco o que temos que axeitar, que reformular desde o ensino, mas estamos convencidas de que este é o espazo máis acaído para poñer a lingua ao noso xeito, que non o outro, que nunha sociedade máis inclusiva. E din tamén, empregar opcións inclusivas é a forma de chamar a atención sobre algo, de reivindicar a súa existencia. Outras veces o seu uso responde a unha toma de conciencia da discriminación que existe aínda na sociedade e noutras moitas o que se busca é normalizar o seu uso para dende aí chegar á norma. Mas sempre se trata de axitar a lingua, de movela, de darlle formas, de facela máis libre e máis nosa. Nos, desde a Cigansino, desde a SPG, non podíamos estar máis de acordo co que nos din as autoras, nomeadamente co verbo axitar. Para un movimento de renovación pedagóxica, para un sindicato, o verbo axitar é casi un verbo de cabeceira, o verbo por antonomasia. No sentido en que elas o din, no sentido de darlle forma á lingua, pero tamén no sentido de axitar conciencias, de cando menos suscitar entre o profesorado o cuestionamento do que está establecido, que é unha idea que apunta a profesora Goretti San Martín, que as autoras mencionan tamén no libro, nun xa clásico traballo seu que levaba por título Cando a lingua non nos conmove. Ben, consideramos que un traballo como este faise moi necesario se temos en conta o contexto social no que estamos a vivir, no que é evidente que hai un claro enfrontamento. Por un lado, alzanse as voces do feminismo e da diversidade sexual para facerse un oco, para que se lle faga un oco xusto dentro da linguaxe, e logo hai outros sectores da sociedade que non están tanto polo labor. As propias autoras tamén mencionan no libro unha nova referida no contexto da Andalucía relativamente recente, no que grazas aos votos de Ciudadanos, PP e Vox, pois se botaba a andar unha norma que prohibía a utilización da linguaxe inclusiva nos libros de texto. Aínda máis recentemente, a semana pasada, un grupo de traballo que temos na Cigansino, e do que forma parte Maruxa Martínez, que tamén aproveito para decir que é a nosa secretaria das Mulleres e de Igualdade da Cigansino, mas tamén o compañero Diego Boquete, que é o secretario de Acción Sindical. Comentábamos, compartíamos un documento no que se falaba dun estudo moi recente da Universidade da Coruña, en Ciencias de Educación. Nel, o que se pretendía estudar era que nivel de homofobia e de transfobia existía, e se o había, entre o profesorado de infantil e de primaria. E a conclusión non pode ser máis preocupante, porque non só se chega á conclusión de que sí existe, senón de que, anda por riba, quen máis, digamos, mostra estas actitudes é o profesorado máis novo. Ben, entón, nós ante esta situación consideramos que todos eses verbos que dicía axitar, informar e formar, todos son poucos, non? Ante este contexto. Como ben dicía Patricia, o certo é que igual non tiñamos que tomarnos a iniciativa ante esta situación e botar a andar ou impulsar unha iniciativa, un proxecto como este. Igual a propia administración lle correspondía, pero parece que non está moito por este labor, non?
Entre tanto, aquí estamos, non? O que ímos facer con este libro é repartilo en todos os centros de ensino, non é para a venda, senón que se repartirá gratuitamente. De xeito paralelo tamén o colgamos nas nosas respectivas páginas web da Fidansino e da SFG para todas aquelas persoas que queirades acceder a él, poidades facelo. Outro aspecto que queremos resaltar é que non debemos de perder de vista que estamos ante unha lingua, a nosa lingua galega está en proceso de normalización. Como ben indican elas, igual deste contexto, desta situación de fraqueza, se poden tirar forzas, como ben di a expresión. En que sentido? Pois no de aproveitar que temos unha norma relativamente moi nova, pouco máis de 40 anos, aproveitar que é nova, que non está tan enraizada ou podemos dicir tan fosilizada como, por exemplo, a castelano, que se remonta a Nebrija. Entón, é máis maleable, é máis flexible, pois aproveitemos para modernizala e ao mesmo tempo axudar a normalizala. Falando de norma, as autoras tamén fan repetidas veces alusións á Real Academia Galega. O que fan é tamén comparala con outras, non? Dinelas con razón, pois se a comparamos con outras, bastante fixo a Real Academia Galega e bastante máis introduce o que é a linguaxe inclusiva. Pero tamén elas din, nos compartimos, moito lle queda ainda por facer. Por poñervos algún exemplo, e citándoas a elas tamén, recolle xa a forma feminina, o dicionario da Real Academia, pero segue primando a masculina, a pesar de que alfabéticamente esta iría despois, ou din tamén. Non hai unha definición de muller no dicionario da Real Academia Galega como si hai de home, ou que é importante que desapareza o termo señorita, que segue recollendo o noso dicionario a pesar do artificial do sufixo itano galego como xeito de aludir ás mulleres solteiras, que por certo non ten un correlato co masculino. Estamos, por outro lado, ante un traballo dirixido ao profesorado, que apela constantemente ao profesorado como modelo, no sentido de que se o profesorado utiliza unha linguaxe inclusiva, consciente ou inconscientemente está facendo a súa sementeira, facendo que o alumnado vaya interiorizando e aceptando como natural, como propio, e utilizando o mesmo tamén. Apélase, por outro lado, sempre ao profesorado chamando a reflexión. E esta mención, este feito, reflíctese no que é a propia forma do libro. Se botades un vistazo, hai como unhas páxinas que as autoras quixeron deixar en branco como liñas dun caderno. Para que? Para que o profesorado, chegado a un punto, poida facer a súa propia reflexión e completar persoalmente o que considere. É unha obra que convida constantemente a reflexión, como dicía, elas mesmas insisten en que este libro non pretende ser un receitario, un solucionario, sino que o que queren con ele é poñer precisamente o foco na reflexión lingüística. Porén, non se queda niso. Por qué? Porque está constantemente todo o traballo suxerindo solucións que son moi acaídas para a linguaxe inclusiva, ás veces dentro da norma, para irlas propoñendo e que se vayan introducindo, fora da norma, e ás veces dentro dela. Como exemplo, entre as moi numerosas que se poden encontrar no traballo, podemos mencionar a de realizar a concordancia con sustantivos máis achegados, e non únicamente con masculino. Se este está máis nos adxectivos cos que concorda. Vese claramente no exemplo que eles poñen. Marcos, Ana e Paula amosaron ser unhas estudantes magníficas, con A, e moi entregadas, porque concorda coas que están máis próximas, non con Marcos, que está ao lonxe do texto, e que non ten por que ser o que determine o masculino. Noutro exemplo, neste caso dentro da norma, chaman a atención, por exemplo, en expresións como profesoras e alumnos, nenas e mozos, porque é importante nestas alternancias colocar diante de elas o feminino para eliminar esa teima da subordinación deste ao masculino, mesmo apoiándonos tamén na orde alfabética. Por outro lado, o libro ten tamén de fortaleza que achega unha manchea de propostas didácticas. Estas están contra o final do libro, na segunda parte. Esas propostas didácticas están sempre baseadas nun enfoque comunicativo e integrado da aprendizaxe das linguas, pero non se restringe únicamente ás materias lingüísticas, sino que van dirixidas a diferentes materias. Ao fin, estas, digamos, son como ferramentas que nos ofrecen as docentes. Se a primeira parte do libro está baseada en provocar unha reflexión,
digamos que chegado ao punto que o profesorado xa está reflexionado sobre este tema, pois ten uns vídeos dos que botar man para facer o cesto do que é o traballo diario da coeducación e da introducción da linguaxe inclusiva nas aulas. Todas elas comenzan cunha alusión ao marco legal, e tamén de logo son afoutas porque aproveitan sempre para facer a súa crítica con moita razón. Por poñer un exemplo, cando falan do currículo de infantil, din elas que a linguaxe oral e a linguaxe escrita teñen, digamos, un peso moi diferente, hai unha fenda moi grande, non? A hora de tratar a linguaxe inclusiva. Podemos atopar no traballo propostas tan suxestivas como, por exemplo, o do xogo dramático ou de convertir o alumnado en moniqueiro, en que se procuren intereses, é dicir, que o alumnado poida traballar aspectos que lle interesan, que o motivan, o tan sonado, levado e traído do querer delectando, non? Pois elas, por exemplo, queren achegar ao alumnado con cousas máis modernas que lle poidan resultar máis atractivas, converténdoos en youtubeiros ou youtubeiras, non? Ou, por exemplo, outra das propostas que nos fan é achegalas á realidade, ao alumnado, á realidade máis inmediata. Fan alusión á polémica suscitada pola intervención de unha das membras, logo, como dicimos neste caso, das tanxugueiras, que cando, sabes, que fixo unhas declaracións nas que utilizaba o indefinido todes, non? Pois elas tamén propoñen unha actividade para este caso, entre moitas outras, porque hai, por exemplo, a creación dun anuncio feminista ou a análise do carácter discriminatorio das frases feitas. Xa digo, isto así son como pinceladas que vos dou eu, pero hai moitas e de moi boa calidade propostas, aquí únicamente están esbozadas, pero no libro poderás atopar desenvolvidas. E, se fora pouco, estas propostas incluen unha selección de lecturas que non obedecen ao uso da linguaxe inclusiva, porque, como ven as autoras, ainda tamén está en proceso de inclusión a linguaxe inclusiva, vaya a redundancia, no que é o ámbito da literatura. Pero si teñen en común todas elas que tratan temas relacionados coa educación, que ven a ser como unha especie de paraguas, tamén nos di, que é a cubilla o que é a propia linguaxe inclusiva. En moitos casos indícasenos tamén para que materias é máis acabida unha lectura ou outra, porque, como vos dicía antes, pois non se restrixen as propostas ás materias lingüísticas, por ben que a lingua atravese de les a les todo o currículo. Ben, os propios títulos das propostas son como reclamos, non? E por elas campan palabras tan atractivas como rebeldía, creatividade, liberdade, inclusión, é dicir, quen non abandeira estas palabras, non? Parece que están chamando por nós para que utilicemos esas propostas didácticas. Esa, para concluir, por non roubar ni máis tempo, porque os protagonistas do acto son, evidentemente, as autoras, escollemos unhas palabras delas porque nos parecen interesantes, compartidas e, sobre todo, esperanzadoras. Son as seguintes, que aparecen no linear do libro. Por en práctica a linguaxe e a comunicación inclusiva nas aulas require unha autorreflexión lingüística importante que levará un tempo que calle, especialmente de maneira práctica e en contextos máis informais, onde posiblemente se actúe de xeito máis inclusivo. Non obstante, implementando algunhas cuestións pouco e pouco, tens a certeza de que conseguirán resultados axiña e que se incorporarán á práctica propia con naturalidade, o que de primeira require unha excesiva conciencia lingüística, despois convértese nun uso integrado nos nosos propios idiolectos. Ben, desde a Figansino, desde a SPA, seguras de que esta linguaxe inclusiva acabará callando, pois o que facemos é iso, tratar de facer esta pequena achega para que así sexa, non? Aínda que sabemos que non vai ser unha linguaxe inclusiva perfecta, como elas comentaban, non? E como se ocupan de recalcar no libro, porque din así literalmente: a comunicación inclusiva perfecta non existe, pero as persoas comprometidas cos feminismos temos a responsabilidade de intentar procurala e de facela factible no ámbito educativo. E din tamén, empregala é un xeito de normalizala. Ben, desde a Figansino, desde SPA, recollendo as súas palabras, entendémonos tamén comprometidas e responsables con isto, e únicamente nos queda xa agradecervos a ambas pois iso que nos entreguedes, un traballo tan valioso, tan pioneiro,
Por rematar xa, pois xa que estamos na casa de Xoana Torres, pois parecenos axitar dicindo compañeiras nos tamén nadar. Ben, boa tarde, moitas grazas a todas, a todos e a todes por estar aquí. Moitas grazas a CIGA Ensino e a SPGA por convidarnos a facer este manual. A verdade é que estamos moi contentas de estar aquí hoxe, creo eu, porque Ana e Patricia contaron a parte bonita do asunto. A parte fea é que tardamos 2 anos en facer este manual e aprendimos moito, verdade? Como aprendimos moito, sobre todo de ti. E nada, o certo é que, bueno, nunca é tarde, non? Se alegría e chegamos aquí, entón, bueno, simplemente agradecerles a SPGA e a CIGA Ensino a paciencia, non? Por ter esperado, por ter agardado por este traballo. Realmente, bueno, xa dicimos no linear, non? Non é unha tarefa sinxela. Meterse coa linguaxe inclusiva é complicado e pode xerar moitas reticencias, non? E non é doado buscar unha alternativa perfecta, porque non hai, non? E con ir facendo o camiño, non? Creo que, bueno, que xa é algo, un paso máis adiante e é importante, non? É importante empezar a cuestionarnos según a lingua, non? Como empregamos a lingua e como se somos quen, non? De reflectir coa lingua pois a maior diversidade posible, non? Hai moitas alternativas, hai moitas posibilidades que nos ofrece a norma, en la que poida non parecelo, e outras que, bueno, pues que son tentativas, non? Que poden convencer máis ou menos e que poden ser máis acaídas para uns rexistros, para outros, para uns contextos comunicativos ou para outros, non? E trátase, eu creo que, bueno, unha proposta para reflexionar, non? Máis que nada, para facernos preguntas. O libro mellor non ofrece demasiadas respostas claras, non? Pero sí ofrece moitas preguntas, non? Para reflexionar e para que cada quen se sitúe, non? No lugar pois, no que se sinta máis cómodo e máis cómodo. Foi un traballo longo, pero, bueno, do que eu polo menos aprendi moito. Entón, bueno, para continuar esta presentación non queríamos facer algo como moi solemne, non? E pretendíamos, pois, máis que nada, ter unha última conversa, non? Despois de todo o traballo, unha última conversa, aproveitando que é un traballo feito a 4 manos, non? Pois unha conversa así un pouco entre as dúas, reflexionando sobre algunhas das cuestións pois, que nos foron xurdindo, non? Ao longo deste período. Entón, imos ir facéndonos unha serie de preguntas, non? A unha a outra. Comezamos? Vale. Por que non? Bueno, a mí gustaríame saber, en que pode intuílo, que foi para ti o máis difícil, non? Deste traballo. Este traballo arduo e complexo, non? Creo que o sabes, non? Que así podemos xustificar eses 2 anos de traballo intermitente sobre este manual. Claro, cando empezamos a facer a parte teórica, creo que as dúas estamos de acordo en que isto non é un traballo de investigación propiamente dito, é un traballo que recolle achegas previas, quizáis máis parciais a este tema, dende o galego e dende outras linguas, non? Entón, cando empezamos a facer esa parte teórica, estábamos desbordadas, porque claro, recollimos todas as solucións que dende hai o mellor 15 anos para esta parte comezaron a xurdir en relación á linguaxe inclusiva. O uso da arroba, que casi non nos acordamos dela, o uso do X, digo do X para diferencialo do X, o uso do asterisco, o famoso desdobramento todas e todos, o emprego do E. Entón era como un mar que se nos viña enriba, non?
E ao final decidimos sintetizalo ponendo exemplos, sobre todo exemplos na lingua escrita, exemplos que temos en galego e que podían documentar isto. Pero logo tamén nos atopamos que o que en principio era a linguaxe non sexista deu paso o que se chama linguaxe inclusiva, a idea que non só temos que incluirnos as mulleres, senón que temos que incluir pois a persoas con identidades sexuais alternativas, a outras etnias, a persoas con diversidade funcional, que normalmente son grupos que nomeamos mal, non? E esa era, creo que, quizáis a nosa común maior preocupación, non? Creo que tamén teño que dicir que o título é unha combinación moi boa de María e miña. María é unha filóloga de libro, de axeitar. Eu son unha filóloga máis toliña, de axitar. Entón, as nosas aulas estaban entre axeitadas e axitadas, non? Nos preocupaba moito, creo as dúas, que as orientacións fosen abertas, flexibles, que reflectisen toda esta variedade, e que abrisen posibilidades, que provocasen, pero que non se fosen totalmente da norma, que non nos fosemos a unha lingua inventada, que recollesen as últimas sensibilidades, porque sí que aprendimos que a comunicación inclusiva é algo en permanente cambio, en permanente construcción. Vou contigo. Pois eu quería che preguntar, non? Se ti como docente, a María Caamaño profesora, che dá este manual ás túas mans, que valorarías máis de e que botarías en falta? Un momento autocrítica, non? Vernos dende fora. Vale. A ver, eu creo que o que máis valoraría do manual é justamente este último que acabas de dicir, non? Que é un pouco ese carácter aberto, ese carácter flexible, non prescriptivo, non? De ofrecer posibilidades alternativas, non? E orientación, que é a segunda parte do título, non? Creo que tamén incide nese carácter non prescriptivo, non é algo normativo, non é algo dogmático, senón iso, unhas orientacións de entre todas estas posibilidades que teño, cales poden ser as máis acaídas para empregar en segundo que contexto, non? Ese carácter, ese ton, tamén ese ton dialogante, non? É dicir, de falar, vai dirixido o manual ao profesorado, fundamentalmente, de todas as etapas educativas, non? Entón, ese diálogo, non? En pé de igualdade co profesorado, dende as nosas autoras ao profesorado, e non só iso, senón do profesorado co seu alumnado, non? É dicir, as propostas didácticas están elaboradas na súa maioría nesa clave, non? Nesa clave de que a aula sexa aproveitada como un contexto comunicativo no que se pode reflexionar, no que se debe reflexionar sobre como falamos e como empregamos a lingua, non? Entón, para min ese carácter, se queres, non? Mais de infieri, non? De estarse facendo é o que máis alientaría. Que botaría en falta? Vou dicir que de momento nada, porque acabo de salir. Non, que a nada dalle un mal. Pero bueno, seguramente, non? En canto teñamos un pouco de retroalimentación, e eso esperamos, non? Agardamos que ese diálogo siga fluindo e nos veñan chegando que cousas faltan. É certo que poñéndome en situación de docente que busca respostas, quizáis iso sería o que botaría en falta no manual, respostas claras de como teño que empregar a linguaxe sen reflexionar demasiado, dime que é o que teño que facer en cada momento e en cada situación. E iso seguramente non o atoparán no manual e o mellor algunhas docentes o botan en falta. Quero pensar que non, e o que creo que, bueno, o que espero, o esperamos, non? Que priorice xa ese lugar para a reflexión, non? Que é como concibimos un pouco o libro, non? Que é o que se resultou máis agradecido.
creo, arrisco-me a dicir tamén que o que nos resultou máis agradecido ás dúas, non? Que foi pensar propostas didácticas. Eu quero decir con orgullo que algo que creo que nos une moito, a María e a mí, é que somos dúas docentes universitarias ás que lle gusta dar clase e ás que lle gusta pensar actividades para o seu alumnado, non? Entón, a min divertime moito facer propostas didácticas, sobre todo para eso, porque me parecía que ese alumnado, para min está no punto xusto en que hai unha conciencia metalingüística que se está desenvolvendo, que ten a suficiente profundidade como para facer xa propostas cun pouquiño de peso e que ademais están nesa época de axitamento que a min me gusta, non? Entón, creo que era o momento perfecto, o meu momento de goce co manual creo que foi aí, non? Que deixei de sufrir despois desa parte teórica e empecé a gozar e a decir, pois isto nunha aula realmente pode funcionar moi ben, non? Hai moi pouquiño, hai 2 semanas, vin no Facebook dunha compañeira docente da ESO, de Ana Martins, que é profe de galego, que decía, teño aquí a cita, vendo hoxe os indefinidos en primeiro da ESO, un alumno lé, outros, outras e outres, todas, todos e todes. E a min eso encheume o peito, non? Porque non creo que sexa a solución definitiva, pero sí que me deu, pois, ese mínimo feedback que creo que tamén necesitamos, non? Queríache preguntar tamén e sinalar que no manual, bueno, prestamos atención a diversas etapas educativas, pero tamén a de educación infantil, que a min personalmente me parecía a máis complicada de facer este tipo de propostas. E teño que decir que o meu criterio é unha das partes do manual que mellor quedou, que a autora é María, e que me parece un auténtico reto moi complexo de levar a cabo, non? Entón, que aprendiches elaborándoa, porque aí hai un traballo moi importante. Sí, certamente foi complexo, foi moi complicado abordar, non, esas propostas didácticas dirixidas á etapa de educación infantil, fundamentalmente porque, claro, é unha etapa na que todavía o alumnado pues, está adquirindo, en moitos casos, a linguaxe, non? Entón, pensar en propostas para traballar a comunicación inclusiva nesta etapa realmente foi moi complicado, non? Teño que dicir que, bueno, as conversas con dúas mestras, non, de educación infantil, Rosa Suárez e Fátima Rodríguez, foron moi suxerentes e moi inspiradoras. E que aprendín? Pois aprendín que teñen moitísimo mérito as mestras de educación infantil, que é unha etapa importantísima e a que normalmente se lle presta moi pouca atención, e que é unha etapa da que eu sempre digo na clase, non, que pues, esquecemos realmente, non, moitas das metodoloxías que se empregan en educación infantil deberían seguir empregándose nas seguintes etapas educativas e non se sabe moi ben por que parece que se deixan cando son metodoloxías globalizadoras, non, metodoloxías baseadas no aprender facendo tal cal, non son como etiqueta, non? Entón, bueno, aprendín un pouco a valorar, non, sobre todo ese traballo, non, e a importancia que ten a trasladar, non, esas metodoloxías a outras etapas educativas, non, que son realmente interesantes, que funcionan e non se sabe moi ben a razón pola que se abandonan, non? Algo como a asamblea, por exemplo, non? Que no infantil parece incuestionable, de repente, o pasar a primaria deixa de facerse, non? Porque é un lugar, bueno, de feito as propostas, non, de infantil están artelladas, non? Alrededor da asamblea, do xogo simbólico, non? E das lecturas, non? Bueno, o feito de que se deixe ese lugar, ese espazo, non? Para falar, para conversar, para coñecermonos, non? É un pouco incomprensible, non? E, bueno, é
un pouco a aprendizaxe, non? Desa tarefa que foi dura, pero que compensou, verdad? Monse, que che gustaría suscitar nas persoas que lean o manual? Pois creo que o primeiro é dúbidas, non? O primeiro paso para cambiar algo é facernos dubidar de algo, e o segundo son tentativas, a proba, o gusto por tentar cambiar as cousas dende o galego para os feminismos, con ganas, non? Diría, así me quedo. Un dos medos, María, quizáis que tiñamos facendo este manual é que como non somos profes de lingua e literatura, puidese parecer tamén que o manual ia só pensado para mestres e mestras de lingua, non? Que lle dirías ás docentes de outras materias para que se animasen a axeitar e a xitar a lingua? Pois fundamentalmente que todas somos profesoras de lingua. Dende o momento en que a lingua é o noso instrumento fundamental para acceder ao coñecemento, pois a lingua, ademais de que é unha competencia transversal, e a primeira competencia básica que se establece no currículo, non podemos, independentemente de que sexamos profesoras ou profesores de outras disciplinas, non podemos non poñer o foco de atención en un traballo lingüístico, porque a capacidade para comprender textos das disciplinas que sexan, a capacidade para expresarse e para transmitir eses coñecementos pasa polo traballo da competencia lingüística. Ademais, o profesorado é un modelo de lingua. O profesorado é un modelo de moitas cousas e tamén é un modelo de lingua. Por tanto, creo que non podemos escudarnos en que non somos profes de lingua para non atender a isto. E sobre todo tamén porque moitas das propostas didácticas, sobre todo na parte de secundaria e bacharelato, ainda que estean pensadas ou ainda que partan das materias lingüísticas, establecense moitas relacións con outras materias e indícase concretamente con que outras materias se podería, ou dende que outras materias se podería traballar tamén a linguaxe inclusiva. Por tanto, non hai escapatoria posible. En relación a esas propostas didácticas de eso de bacharelato, tamén concibidas por Monse, e tan axitadoras e tan rebeldes, pois gustaríame que compartiras con nos unha das que te sintas especialmente satisfeita. Case non vai ser unha en concreto, pero en realidade decateime a partir desta pregunta que me gustan moito as actividades que nos fan reflexionar sobre o valor das palabras, e o poder que teñen as palabras para mancar, pero tamén para agarimar. Ademais, nunha lingua como o galego, que por desgraza perde falantes novos e perde palabras a moita velocidade, creo que temos que pensar no que perdemos, pero tamén no que sumamos, en que sumamos a palabra tan xugueiras, pero que perdemos moitísimas palabras para, por exemplo, dicir cousas relacionadas co mundo rural, porque dende aí nos imos a outros lugares, a importancia dos neoloxismos para nomear realidades que antes non contemplábamos, nos imos as palabras con que nomeamos algo tan común e tan tabú como a regra, ou nos imos a eses pares léxicos desiguais que fan que dicir ser un can non sexa o mesmo que dicir é unha cadela. Verdade? Hai unha serie de actividades que falan todas ao redor do valor das palabras e de como as palabras nos poñen no mundo, e quizáis esas son as miñas preferidas, non? Esta igual non é moi doada, non? Pero preguntábame como animarías o profesorado que ten reticencias para empregar un material deste tipo, a comunicación inclusiva, pois a facelo. Un momento
autobombo, que non se nos dá moi ben, pero imos intentarlo. A min menos, xa sabes. Bueno, creo que primeiro entendendo tamén as reticencias, porque, bueno, seguramente é sinxelo entender que a maioría das persoas temos medos, temos reticencias a todo aquilo que descoñecemos, o que é novidoso, o que nunca se dixo. Entón, bueno, entender ese posicionamento creo que tamén é unha maneira de tender pontes. E a partir de aí, eu creo que suscitar esas preguntas, esas reflexións, esas dúbidas, animándoos a coñecer tamén para posicionarse, pero con coñecemento de causa, non simplemente polo feito de soname raro, ou nunca se dixo así. Botando man tamén desa idea de que o profesorado ten que ser modelo de lingua, e tamén do feito de que ten que ter empatía co seu alumnado, e ese alumnado seguramente cada vez máis estea por diante no uso da linguaxe inclusiva. Entón, poñernos a carón tamén dese alumnado creo que tamén ten que ser para todo profesor, para toda profesora ten que ser importante, e saber propoñer novas alternativas debería formar parte tamén dos seus intereses. Non é sinxelo, esa pregunta era trampa, pero bueno, xa me apagarás. A última das preguntas que teño para ti é se consideras que hai algún aspecto que quedase sen desenvolver no manual, como se nos pose, quizás porque nos pasamos de prazo. Tensión. Que merecería para ti maior atención. Sí, non sei se algún aspecto en concreto, pero creo que estaba na teima das dúas, que o manual atendese a diferentes sensibilidades, que houvese distintas posibilidades de ir máis alá. E dentro desas diferentes posibilidades, a min particularmente preocupábame resaltar unha idea que tomamos de Brigitte Vasallo, que é a idea de que calquera opción por decretar o xénero perfecto co emprego dun o, ou dun a, ou dun e, en realidade non existe. Quizáis eu faría o convite a idea de que só probando diferentes fórmulas en diferentes contextos, dependendo tamén se estamos usando a lingua oral ou a lingua escrita, pois ten sentido. En todo caso, eu creo que a idea última do manual é que podemos xogar coa lingua, que podemos moldeala, que podemos reivindicarnos, que podemos dicir somos as mulleres, estamos aquí, existimos, somos as persoas esquecidas pola linguaxe e estamos aquí e a linguaxe tamén é nosa. Para min ese é o sentido da comunicación inclusiva. En fin, a axitación froito do axeitamento. Vai a última para ti, Mari. Esta tamén é un pouco pregunta distopía. Se tiveses que facer unha segunda parte do manual, que vayan tardando con tempo, vale, relax. Pois, que engadirías ou que suprimirías ou que soñarías incluso para esa segunda parte? Pode ser unha distopía, pero optimista, que nos fai faltiña. Non sei se optimista, pero de logo vas a encargar ti. E sería, bueno, algo que en realidade falábamos, nos propuxo nun primeiro momento, pero que descartamos un pouco, bueno, por descoñecemento, e era tamén abordar, na parte didáctica do manual,
propóñense actividades para a educación infantil, primaria, secundaria e bacharelato, e inicialmente pois falárasenos tamén de incluir actividades para a formación profesional, non? Que creemos que é algo realmente tamén acaído, necesario, non? Sobre todo en algunhas ramas, non? Que están pois, moi masculinizadas, non? Pero realmente non nos consideramos tan afoutas, non? como para meterlle dentro a esa parte, non? Quizáis esa segunda parte, non? Con tempo. Con moito tempo. Igual, non? Se podería facer. É certo que tamén se pasase moito tempo, non? Para no momento en que abordásemos esa segunda parte, seguramente teríamos que mudar, non? Moitas das propostas, non? Que agora facemos, propostas que, bueno, como decía antes Monse, pois son tentativas, non? Que algunhas callarán, algunhas incluso entrarán na norma en algún momento e outras, pois seguramente non, non? Como pois, nos pasa agora, mellor xa pois, con algunha desas propostas, non? Que aparecen, non? E incluso tamén, dado que é un manual con unha clara dimensión didáctica, dado que estamos a piques, non? De coñecer un novo currículo, non? Para unha das etapas educativas, pois axustarnos tamén a este novo currículo, pois sería unha tarefa que habería que asumir de logo, non? Pero bueno, non vai ser polo de agora. Seguimos traballar, non? Con este manual. E bueno, se en algún momento volvemos. Pois, entón, por alusións de permitir servir, como ben oístes, non vai ser por agora. Iso non significa un non. Non, se agora xa temos moito cano no deste ano, acordaremos, non. Sen bromas, eu comentaballes a elas que si é certo que tardou este traballo, pero tamén lles dicía unha frase feita que me parece bastante o caso, que han de preguntar que non fixo non canto tempo lle levou, non? Entón, agora que temos nas mans, estamos encantados, non? Do resultado que nos achegan e entón iso está esquecido totalmente. Pois non sei se vos queredes facerlle algunhas preguntas tamén as autoras. Xa as fixemos nos todas. Pois nada, primeiro, dende a Secretaría das Mulleres e Igualdade da CIA, así, dar vos os parabéns. A verdade que sí que facía falta e que imos levar os manuais ás asambleas moi orgullosos os compañeros e as compañeras da CIA, así, cando pasemos polos centros. Facer, antes da pregunta, un comentario, si digo manual, son profe de Biología e Xeoloxía, e o que falabades se está pensado para o profesorado de linguas, realmente non o percibín así, é dicir, eu penso que cada unha, dende a súa materia, vai saber amoldar un pouco cada unha das propostas didácticas que se fan para poder, penso, non sei se agora mesmo se absolutamente todas, pero sí que a idea por que dei é que sí que se poden aplicar perfectamente a materia, entendo que pasará o mesmo con todas. E logo xa unha cuestión, non sei se sabedes se hai datos sobre o uso da lingua inclusiva no profesorado, nas diferentes etapas, é dicir, porcentaxe, se nos podemos facer unha idea, e se non é así, pensando, por exemplo, en un traballo que se podría facer dende aquí, encima de facer un inquérito sobre coeducación e incluir nel algunha pregunta sobre o uso da lingua inclusiva, se pensades, porque estes inquéritos evidentemente son voluntarios e os resultados que vayamos a obter son representativos ou non, vos coñecedes máis sobre a investigación e non sei se tedes unha idea de ata que punto nos sería útil e nos permitiría coñecer a realidade ou non. Gracias. A ver, útil sí. Porque non temos eses datos, pelo menos non os coñecemos. Agora, habería que pensarme moi ben como elaborar ese inquérito, porque, claro, temos que ter en conta o uso que se fai da linguaxe inclusiva na oralidade, na escrita, que tipo de linguaxe inclusiva se emprega, en que situacións. Bueno, creo que habería que pensar moi ben, non? Para que eses datos posen realmente fidedignos, non? Claro,
nos servisen, realmente nos desen un panorama, non? Claro, realmente, dese uso, non? Non é creo. Útiles creo que serían utilísimos, desde moitas perspectivas, pero efectivamente como se mide, non? Como se mide é difícil de cuantificar, creo. Unha das propostas, non? De eso do bacharelato energético. Sí, pídeselles que busquen exemplos en positivo. Incluso María decía algo que pensábamos que era unhas orientacións, se nos escapa do manual, que non quixemos titular o manual, pero as dúas nos pasa que lle tendemos a chamar manual, non? Creemos que as propostas son moi horizontais e tamén co alumnado. Eu creo que hai de algunhas partes do manual das que se extrae a idea de que nós podemos aprender do noso alumnado, que ás veces é algo que se perde, pero que ás veces van 3 pasos máis adiante na concienciación. Entón é unha oportunidade, e mesmo hai diferentes actividades en que se lles pide que pensen e analicen como fala o seu profesorado en aula. Vai por aí, evidentemente, pero é unha tarefa moito máis sinxeliña de observación que a de cuantificar iso, porque ademais me temo que a enquisa sobre todo pois hai a contestar persoas interesadas pola coeducación, cando menos. Unha pregunta máis? Imos dar un merecidísimo aplauso que estás alguén que quería decir algo, diciendo Patricia, que son moi mal levantado. Sí, de Diego. No, pero a Diego, bueno. Entón, se nos parece, deixámoslo aquí, muchísimas grazas a vos, quero decir, por chegarnos, e sobre todo, muchísimas grazas tamén a María e a